Esa orquesta había que contratala. Cando era o músico, cando era un músico cunha caixa e a gaita, pois había veces que podía vir ou non podía vir porque tiña moita demanda, estaba moi buscado eso. Pero case había de cada X pueblos había un gaiteiro. Entonces contratábano, o contrato era o seguinte, que el viña, xa era esa costumbre que había, viña e pasáballe a bandexa, ou a gorra ou hostia, o que lle chamemos, con perdón, porque uso falto sei, non é? Pasaba a bandexa e entonces enseguida xuntaba 1000 pesetas. A xente non se quedaba, porque querían que a tradición seguira. Pero xuntaban só mellor 3 ou 400 personas algunha vez, nunha festa desas. Por exemplo, o San Julián, Fleira Bella, ou no setiembre, xuntábase ese personal. E era un montonazo moi grande.